Sobre o convenio sobre as naves de Porto Roibo, sobre o chan industrial, non industrial, e algo avanzado nese aspecto. Nesa parte, como sabes, cando se fixo a primeira asunción de terreos por parte do Concello, digamos, eso está condicionado a un plan de dotacións, de equipamentos, de servicios. Nesa parte se afrontará tamén, esperamos poder afrontar tamén a parte de transformación de chan industrial. Espero que antes do outono estexa, digamos, materializado boa parte dese traballo. Sobre a cooperativa de vivendas cando creo que xa veu algún pleno, estaba o alcalde, dixo que, bueno, que era que iba a ser bon para o pueblo. Eu tamén estou de acordo que iba a traer traballo para as empresas e tal. Sobre a cooperativa, saiu na Voz de Galicia fai pouco, non teño aquí a noticia, pero que o Concello desbloqueara a creación desa cooperativa. Queríamos saber como está o tema ese. Non sei o que di a Voz de Galicia, pero se che podo decir como está o expediente aquí no Concello. Está informado xa por parte da... quero dicir, está registrado o documento, informouse por parte do arquitecto municipal e informouse aínda a semana pasada, se non recordo se foi jueves ou viernes, por parte da secretaria. Evidentemente, nesos informes sempre hai correccións que hai que facer, unhas de máis calado e outras de menos calado, e o que estamos vendo por cuestións de axilidade é se fan as correccións todas agora, co cal eso supón unha dilación de semanas ou incluso de meses na corrección dos traballos, ou se pode, digamos, aprobar inicialmente en pleno, tal cual está, e esas correccións que se faigan, porque o que faríamos en pleno ahora sería unha aprobación inicial, no cal pasaría a exposición pública e, digamos, hai moitas correccións que se poden facer nese tránsito, nese camiño. Igual que fixemos co Poblado das Veigas, se recordades, cando aprobamos inicialmente a modificación puntual do Poblado das Veigas, había unha serie de correccións nos informes tanto da secretaria como do arquitecto que non se fixeron, trouxémolas a pleno e aprobamos, pero dando por feito que se iban a facer. Pois isto estamos vendo, eso evidentemente son os técnicos que nos teñen que decir o calado das correccións que hai que facer, se poden facer a posteriori ou hai nas que facer antes. Entón, bueno, en cuestión, xa digo, o informe da secretaria non sei se de jueves, viernes da semana pasada, hai que ver técnicamente o que hai que facer e se podemos traelo a semana que ven, traemos a semana que ven. Ben, para cando o Consello Económico e Social, que é algo que unha proposta que levamos ao alcalde, que estuvo de acordo, que xa tuvemos algunha reunión ao respecto, pero eso quedou todo parado. Si sabedes se vai haber algunha outra reunión ou se vai seguir ca idea ou... Consello Económico e Social, igual sabe Valentín, que foi co que falamos sobre o tema. Cando veña el ao pleno, pregúntele si tal. Máis preguntas? Sí, Menega. Sí, eu tamén teño, pero vou deixar aquí co primeiro. Eu vou dar o broche final. Como que irades? A min é mi igual o orden de intervención. Sí, bueno, nós tiñamos varias por aí, pero a medida que os compañeros de xuntos, compañeras de xuntos van plantexando as súas, van xurdindo tamén a veces coincidencias e outras veces máis información, non? Pero, bueno, empezaríamos por algo relacionado cos puntos que vimos de votar en este pleno, non? Onte tiñamos unha comisión polo tema da subvención ao Club Deportivo As Pontes, e o remate da reunión díxosenos que iba a vir a pleno. Nos ali manifestamos que non puidéramos ver a documentación e por eso nos abstiñamos, pero o certo é que ali votouse algo. Creo recordar que nós e xuntos abstivémonos e por parte do grupo de goberno votouse a favor. O que nos gustaría saber é cal era a proposta de acordo que había, que foi o que votamos. Traer a pleno a subvención nominativa a favor do Club Deportivo As Pontes, a aprobación desa subvención. A do 2018. Sí. Pero a documentación toda que había era de 2017. Non había ningunha proposta de acordo de 2018. Na documentación
como che dixen, pois había documentación que faltaba. Entón, ao longo da mañá, queríamos engadir esa documentación, non deu tempo, entón, a ver se ao longo desta, pois pode ir. Vale, pero entonces a votación que tivemos foi sobre unha proposta de acordo que non estaba. Como que non estaba? Claro, pues, home, podeme decir os compañeros de Xuntos si había proposta de acordo. Nós non vimos ningunha proposta de acordo en esa documentación. Despois de que puidemos ver a documentación, non vimos ningunha proposta de acordo, ningunha. O único que había era unha resolución, un decreto, donde se aprobaba, creo recordar, a primeira xustificación Sí, porque, de 2017. sí, é verdad, porque houve un erro, puxose documentación que estaba, pero faltaba outra para engadir. Bueno, miraremos a acta para saber realmente o que fixemos onte ali, non? Bueno, no pleno anterior, creo recordar que faltaban 4 representantes do grupo de goberno. Hoxe xa falta alguén máis, xa vamos por 5. Entendo as disculpas que se diron en algunha ocasión sobre o tema de circunstancias persoais, laborais, familiares, de cada quen, non? Pero, bueno, creo que vos tamén debedes de entender as circunstancias da oposición, que temos de cada 2 meses a oportunidade de preguntar aos responsables de cada área sobre determinadas actuacións, facer algunhas propostas, e despois chegamos aquí e resulta que non temos a quen plantexarllas. No pleno ordinario anterior, que nos pasou igual, por parte de algún representante do grupo de goberno, tomouse nota. Pero fai 2 meses que se tomou nota e non sabemos absolutamente nada, nin daquelas preguntas que nos iban a responder, nin daquelas comisións que se iban a facer, non? Entonces, bueno, nos pedir, e creo que podemos pedilo, en principio vamos a pedir, non vamos a exixir, non? Pero creo que podemos pedir que, se non hai posibilidade de que asistan a maior parte do grupo de goberno, pois nós estaríamos en disposición de ter unha xunta de portavoces e poder plantexar un cambio na data, non? Pero sí pediríamos que se fixeran os esforzos necesarios para que estivera a maior parte dos concelleros con responsabilidade en este pleno, non? Sobre todo nos plenos ordinarios. A maior parte do grupo de goberno está, proba diso hoxe estamos 6 concelleiros, dos 11 concelleiros que somos, polo tanto, estamos a maioría dos concelleiros. É certo que hai moitos concelleiros que teñen unha serie de responsabilidades, non teñen dedicación e, polo tanto, teñen que acudir aos seus postos de traballo, pero son circunstancias que unhas veces son esas, outras veces son outras, somos 11 persoas e, lóxicamente, pois as circunstancias van variando, unhas veces por motivos laborais, outras veces como se viñeron dando tal. Non son deliberadas, sino que surxen, son cousas que eu non sei se me vou a poñer enferma mañá, o mesmo que ningún dos meus compañeiros, nin sei, ou como pode saber algún compañeiro, se ten un examen ou non lle dan permiso no seu posto de traballo para acudir, aínda que as fechas dos plenos estén establecidas. Pode ser que unhas veces sí que poida, outras veces que non, pero en calquer caso, repito, non é algo deliberado. O que sí me vou a pedir, dado que hai cousas que efectivamente entendo que tedes necesidade de preguntar ou interese en coñecer, e que por circunstancias, como digo, pois a mellor non está o concellal desa área determinada no pleno, pois para evitar eso, se queredes, presentades as preguntas por escrito e no suposto de que o concellal concreto en ese pleno non poida estar, que deixe a contestación feita para que poidades ter toda a información. Hoxe, en principio, era previsible que íbamos a estar prácticamente todos, e circunstancias de última hora, pois tampouco puideron faltar. Iban a faltar 2, ao final, pois, faltaron máis, non? E, en calquer caso, non supón que se deixen de asumir as responsabilidades ou que se deixe de facer o traballo, senón que cada un dentro das súas posibilidades pois fai o traballo que lle corresponde. Por iso, para
poder continuar facendo ou que vosotros poder ter toda a información que necesitedes ou que precisedes cando se trata de algunha pregunta concreta, pois sí que vos pido que se a presentades por escrito con anterioridade se lle traslada ao compañeiro ou a compañeira e que vos poida, no suposto de que non poida vir ao pleno ese día concreto a facer todo tipo de aclaracións que sean necesarias ou explicar todo o que sexa necesario, pois que polo menos poida deixar unha contestación por escrita para poder remitir cando sean cousas urxentes, non? Tomamos nota, pero xa sabemos que o mecanismo non funciona porque xa o utilizamos e tampouco funciona. Podoche dar, se queres, unha relación das preguntas por escrito que presentamos en tempo e forma e todavía a día de hoxe non teñen contestación, se queres. Non, eu creo que todas as preguntas, Kiko, me vas a permitir que todas as preguntas que presentastis por escrito para os plenos se contestaron todas en ese pleno. Bueno, pois todas, estás, sempre. Permíteme que cho diga, pero estás equivocada. Bueno, ao mellor que me digas Vámolo alguna, si che agradecería que se hai algunha concreta que me digas, oye, pois esta pregunta no seu momento non se contestou e se retoma e tal, porque efectivamente pode haber que, pero polo general todas as preguntas que presentáis por escrito antes do pleno se contestan en ese pleno. En algún caso, ao mellor non se pode contestar de forma totalmente exhaustiva porque se requiren ao mellor recabar información dos distintos departamentos, non? E pode ser, efectivamente, que despois quede un pouco a resposta en stand-by en tanto en canto non se recopila esa información. Pero de ser así, se hai algunha, por favor, facédenolo saber ou ao propio departamento correspondente para que se vos dé toda a información e se vos conteste coa información que requirades. Bueno, pois vamos aló. Mira, o día 13 de abril nos registrábamos unha solicitude pedindo unha convocatoria da Comisión de Benestar Social para debatir, falar sobre o tema da residencia municipal para maiores. Iso fixémolo, como digo, o 13 de abril e pedíamolo de forma urxente. Se non recordo mal, en maio, no pleno de maio, pois recordamos que tiñamos feita esta petición, a concelleira responsable, a que preside esa comisión, non estaba no pleno, pero o concelleiro de Urbanismo e de Facenda tomou nota para trasladarllo á concelleira. Repito, 13 de abril. Estamos en xullo, nin tivemos comisión, nin tivemos ningún tipo de resposta. Non sei se hoxe podríamos ter algunha. Pola miña parte, eu podo trasladar outra vez de novo a concelleira responsable para que a máxima brevedade posible, en canto teña a posibilidade ou disponibilidade laboral, pois a convoque. Farei o traslado novamente. Ben, vamos a seguir aproveitando as respostas que se diron. Falachedes antes de que o convenio con Endesa estaba moi avanzado, que había cesións feitas e outras non. Concretamente, a nós interésanos as cesións na Canle 4. Están feitas ou non? Salvo error ou omisión, creo que sí. Moi ben. Mira, tamén no anterior pleno, reiterando xa varias solicitudes sobre o tema dos convenios da minería, o último pleno solicitábamos pois ter algún informe por escrito do gabinete xurídico donde pois se nos concretara aquilo que a concelleira responsable nos decía sobre a viabilidade xurídica e, sobre todo, a viabilidade económica, os custos que eso podía ter e demais. Foi unha intervención da concelleira responsable que nos pedimos que se acreditara tamén por escrito. Entonces, non sei se hoxe podemos ter algo, porque hasta o día de hoxe non tivemos nada. Sí, bueno, non foi unha pregunta por escrito, foi unha pregunta, un comentario que fixemos no pleno, no que eu estaba, o teño notado. Houbo varias baixas e vacacións no departamento, pero en canto teñas a documentación o veremos. O que si vos adianto, inda que nos sentaremos para velo, é que pedimos unha reunión co novo presidente da CON, porque, bueno, como falamos xa distintas veces nos distintos plenos nos que tocamos este tema, aínda que a vía xudicial estimamos que non é
a máis oportuna, sobre todo polo detrimento que poida ter para as arcas municipais, non descartamos seguir reclamando por calquera outra vía eses fondos. Entonces, pois nada, cando nos concedan esa reunión, volo comentaremos. Mira, e solicitaches algunha reunión tamén cos novos responsables do Ministerio? A ver, o que falamos, neste caso tamén co alcalde, evidentemente, que é sentarnos primeiro coa presidencia da CON, porque ademais sabemos que esa presidencia sí xa solicitou tamén, saleu a prensa, reunión cos novos membros do goberno, entonces pois nos sentaremos primeiro coa presidencia da CON e despois ou conxuntamente ou de forma individual veremos os seguintes pasos. Mira, unha cuestión. O Concello como Concello presentou algunha enmenda, algunha alegación ao que eran os orzamentos xerais do Estado dende que non se nos diron os convenios que tiñamos asignado? Como Concello no último plan, non sei se no anterior vos presentastedes algo. No último non. Non, o que presentamos non sabémolo. O que queríamos era saber se o Concello tiña feito algo. Nos facémolo, xa o facemos mecánicamente todos os anos, o Orzamento Xeral do Estado e os Orzamentos Xerais da Xunta. Os dous. Unha das enmendas que sempre metemos é que cada un cumpra que as súas obrigas co Concello das Pontes en ese ámbito. Non sei se valerá ou non. Dígocho porque nos fixemos tamén as consultas xurídicas, evidentemente, ante a falta dun informe xurídico por parte do Concello. Preguntamos sobre o tema da viabilidade xurídica, había dúbidas en canto ao tema da prescripción, da posible prescripción, sobre todo, se nos preguntaba, si o Concello non tiña feito algo previamente que interrumpira plazos, non? Nesa prescripción. Concretamente, preguntábanos si, por parte do Concello, se tiña feito algo relativo aos orzamentos xerais do Estado, si se tiñan presentado algún recurso, si se tiña presentado, cando menos, algunha enmenda, proposta de enmenda ou alegación, non? Que eso podería ser motivo de suspensión de plazos, de posible prescripción temporal. Si non, a nosa consulta xurídica decía que podíamos facer outras cousas, pero desde logo ir pola vía xurídica dificilmente xa, non? Entón, de aí viña a nosa pregunta, non? Bueno, como che decía, veremos a documentación e cando teñamos esa fecha, esa data de reunión, o falaremos. En todo caso, cando nos fixemos a consulta, aínda que despois a decisión que se tomou e que xurídicamente, como decía antes, podía ter un prexuicio para as arcas municipais que creíamos que é moi arriscado asumir, o que sí nos dixeron é que nos temos plantexadas durante varios meses e anos consecutivamente, cada X tempo, enviábamos emails a Xunta de Galicia e o departamento correspondente do Estado que levaba o tema da minería, preguntando e solicitando información sobre o estado dos convenios os que non tiñamos resposta, e aí sí nos decían que esa documentación podía valer para os temas que plantexabas. Pero, bueno, en todo caso, pois xa che digo, cando teñamos máis información, a veremos. Pois sería interesante que fixeras tamén esa consulta, se podes, e se o consideras convinte tamén, non? Porque a nosa que se nos di é que se os orzamentos xerais do Estado non recollen as obrigas co Concello das Pontes, pois o que debería de facer o Concello das Pontes sería recurrilos. Cando menos recurrir esos orzamentos. Claro, tarde piache se non se ten feito xa, non? Pero, bueno, nós seguiremos esperando e, sobre todo, bueno, pues estaremos expectantes das novas incorporacións ao Ministerio, non? Si poden traer tamén novas para o Concello das Pontes en sentido positivo e non como había hasta agora, non? Ou iso esperemos, non? A ver si somos, cando menos, se non son esos 53 millóns de euros, cando menos son aqueles 10 dos que tes manifestado en algún pleno que había garantías de que se podían conseguir. Non sei onde podría estar o perxuicio aí económico de ir a un contencioso ou algo, non? Pero, bueno, esperemos e calquera novedade pregaríamos que se nos trasladara tamén e non esperar outros 2 meses para preguntar, non?
Vale, perfecto. Como che decía, se vos irá comunicando calquera novidade ou calquera paso que haxa neste sentido. Repito que no seu momento entendimos que a vía xudicial podía causar un prexuicio económico para o Concello que entendemos que é moi arriscado asumir e seguimos solicitando por outras vías eses fondos. Como che decía, se vos irá informando sobre todos os pasos que se den nese sentido. Moi ben. Pois continuamos logo. Xa saiu tamén o comentario. En ese caso falábase do tema do Ironman, non? É curioso que aí se fale que o orzamento que ten son dunhos 100.000 euros, que o Concello aporta 30 e pico mil euros, non? Home, hasta onde nós chegamos, ese tipo de evento si ten singularidades, non? Que xustificarían, cando menos, a posibilidade de acudir a unha liña de convenios non por concurrencia, sino directamente a convenios nominativos tamén. Pero, bueno, en todo caso, esa sería unha elección que teria que facer a entidade organizadora e o que sería o propio Concello, non? Tamén. O que sí nos gustaría nos establecer, máis aló xa do debate de se presentan contas ou non se presentan contas, é difícil que o Concello poida pedirlle a outras entidades que presentan contas que, cando o propio Concello nas actividades que organiza nas presenta, nos levamos tempo pedindo contas aquí sobre actividades que organiza o Concello. Parece que a nova lei de contratos nos vai axudar algo e, cando menos, como obliga xa a sacar toda a contratación, vamos a saber cales son os gastos que ten o Concello, non? Pero noutros seguiremos esperando aínda por eles. Pero, recollendo un pouco o discurso que vota Monse, en este caso, sobre a felicitación que lle hai que dar á entidade organizadora, sobre o impacto que ten ese evento no Concello e demais, nos votamos en falta que, como se fai noutros concellos, non se teña analizado xa realmente cal é o impacto económico que ten ese evento a nivel non só local, sino comarcal incluso tamén. Nos entendemos que ademais sería un estudo que lle daría máis importancia se cabe e que viría a corroborar un pouco toda esa o discurso que acaba de dar Monse sobre o evento tamén, non? E que ademais podría axudar tamén para conseguir máis financiación ou facelo máis importante todavía, non? Nós sabemos que hai entidades que se dedican a facer ese tipo de estudios, non? Por exemplo, sin ir máis lonxe, se collemos a Diputación de Lugo, foi quen fixo o estudio do impacto económico que ten o festival que se organiza todos os anos en Viveiro, na comarca da Mariña, non? O propio ente provincial analizouno, elaborou un estudio económico que publicitou convenientemente tamén e que axudou a darlle máis relevancia, se cabe, a ese evento, non? 10 millóns de euros. 10, 13 millóns de euros de impacto económico na comarca da Mariña tería o evento, non? Nós desde aquí, cando menos, facer a proposta de que, por parte do Concello, se dirixe á Diputación da Coruña e, de acordo ca entidade organizadora, se poida facer un estudio similar, que, insisto, nós o que pretendemos é que poida dar máis relevancia todavía a ese evento, non? É un rogo, en todo caso. O que sí nos gustaría tamén destacar é que en todos estes eventos que se organizan, onde o Concello colabora, organiza, non sabemos moi ben aínda, non? Porque despois pode haber erros nos cartéis, onde pon colabora, resulta que era un erro, tiña que poner organiza e demais, non? Pois hai situacións que chaman un pouco a atención tamén, non? Por exemplo, en este último evento que se organiza no lago, na valla de peche do lago, había moita publicidade posta, moita, prácticamente pois todo o tecido comercial do Concello das Pontes, o propio Concello das Pontes, a Diputación da Coruña tamén. Non sabemos se iso é unha iniciativa que toma o propio Concello e, por lo tanto, recauda en base a esa publicidade, se é unha iniciativa que toma a entidade organizadora e recauda, por lo tanto, en base a esa publicidade, ou se simplemente foi un adorno que se puxo nas vallas, non? Nos queríamos saber se alguén nos pode aclarar cales son as circunstancias desa situación.
É dicir, quen xestionou a publicidade que se puxo neste último evento nas vallas, na valla de Peche do Lago. Refiriste ao Ironman, non as que están postas ahora. Sí, estas últimas, o que está ainda posto. A organización. A organización. Non sei, Toni, si lle queres comentar algo ti ao teu compañeiro. Ana, non sei, pero, a ver. Bueno, sí. Non fai a pregunta claramente, porque así che podemos contestar. Vai tan claramente como a foi no anterior pleno sobre o uso do dominio público. Non? Hasta onde nos chegamos, ese é dominio público. E, polo tanto, se ali se pon publicidade, que na debe de xestionar sería o propio Concello, ou, se non, pois buscar algún tipo de contraprestación, porque se hai alguén que está utilizando o dominio público para poñer publicidade, terá que dar conta deso, terá que ter autorización do Concello. E a autorización non é verbal, en este caso. Por eso digo que Toni igual, algún de vos lo pode aclarar millor do que podemos aclararnos, non? Bueno, pois eu non sei se Toni che quere aclarar algo, o que si che poido decir, como decía Chicho, é que foi unha iniciativa neste caso da organización do evento, que adorno, decías, bueno, non adorno, pero sí creemos que axuda a promocionar e a visibilizar a todas as empresas locais, a todas as firmas locais que están ali expostas e que, ademais, antes comentaba María sobre o apoio de todo o tecido a este tipo de probas, tamén evidencia o apoio que fai, neste caso, o tecido empresarial pontés a este tipo de probas. E, bueno, preguntaba si se recauda. Non se vai a recaudar, nin se lles vai a pedir que aporten nada por colgar unha valla, por colgar un cartel na valla do lago. O que acabas de decir, chégame, Ana. É dicir, si a xente que puxo ali a súa publicidade non pagou por elo, a mí xa me chega. Non quero preguntar nada máis. Xa me chega. Porque xa é un dato significativo, creo. Si se ingresara por eso e alguén ingresara, pois tamén sería un dato importante a conocer. Ora, que a resposta xa me chega. Ninguén pagou por publicidade. O Concello non ingresou nada por esa publicidade. E a entidade organizadora? Eso descoñezo, Kiko, Pero, o que che digo. A ver, Ana, espera un momento. Non podes decir que o descoñeces. É que o descoñezo. Escoita un momento. Están usando dominio público. É como se che veñen aquí ao Concello e che empezan a poñer pancartas publicitarias por aí. Non podes decir que non sabías. Terás que preocuparte se se está pagando por eso ou non, se hai autorización por parte do Concello ou non. Eso non teño que explicar eu, por eso digo que igual Toni ou a propia secretaria vos lo poden explicar millor. Vale? Pasou no tema do circuito de Cars. O outro día, fai 2 meses, preguntamos. Abertamente díxose que ali non había concesión, non había de nada, nin se pagaba por nada ali. Vale? Se agora volvedes a decir o mesmo, aí ponse publicidade, alguén recauda por publicidade, bueno, pois decido abertamente tamén. É que che estou dicindo, non o sei, o estou dicindo abertamente. En todo caso, non teño problema en trasladarche a información que me faciliten desde a organización sobre ese tema. Vale, correcto. A día de hoxe, o que preguntabas e o que eu che contesto é que o Concello non recauda pola colocación desas vallas publicitarias ou deses paneis publicitarios, que entendemos que é unha forma de visibilizar e de axudar ás firmas locais que apoian este tipo de iniciativas que son beneficiosas para todos. En todo caso, sobre o tema que comentabas, o preguntarei e che darei unha resposta. Vale. Quédome entonces que o Concello nos recauda e que xestione a organización do evento. Vale, perfecto. Con eso xa nos chega para seguir mirando o que tenemos que mirar, entonces. Vale. Mira, do tema do polígono, do suposto polígono industrial de Porto Roibo, xa preguntaron as compañeiras tamén de Xuntas. Bueno, nos estábamos preocupados por elo xa desde o principio no convenio. Non sei se tiveches algún tipo de consulta en urbanismo sobre os pasos que habería de dar en ese caso concreto, sobre as limitacións. Sei que tiñades un informe de un bufete de abogados que xa vos contaba que ali había moitas limitacións para botalo adiante, non? O que si nos gustaría saber tamén, non só se fixeches esa consulta, sino se ahora mesmo a propiedade do Concello ou aínda non hai unha cesión aí por parte de Endesa? A día de hoxe non é propiedade do Concello. A día de hoxe non é propiedade do Concello. Ben, perfecto. Pois con eso cheguenos. Mira, pois seguindo con algo parecido a isto, xa preguntáramos
por escrito tamén, por elo, non tivemos aínda unha contestación, aquelo quedou en, bueno, darei orden ao seu departamento, pero entende que teñe moito traballo, faremos unha comisión e demais. Hai algunha reclamación oficial xa polo tema das plusvalías? A mí non me consta, pero eso non significa que non a poida haber. Tamén che digo que, digamos, o funcionario que leva o tema das plusvalías, bueno, primeiro, as plusvalías, como ben sabedes, este Concello eliminou ese imposto, me imagino que haberían algunhas que quedaron a cabalo, que habería que liquidar previas a, digamos, a eliminación desa figura impositiva por parte do Concello. Tamén me consta que a día de hoxe e de uns meses para atrás non se están liquidando. Tamén é certo que o funcionario responsable dese área leva unhas semanas de baixa. Entón, por eso che digo, igual chegou algunha reclamación e, como sabes, isto chegaría por registro, hoxe vai todo en digital e directamente desde o registro se envía ao departamento correspondente, non é como antes que era en papel e, digamos, todos mirábamos todo. Hoxe en día non é así, senón que vai directamente e, digamos, tes que mirar especificamente, se alguén quere ver algo ten que mirar especificamente, hai que buscalo. No caso de que se presentara algunha, o Concello ten a obriga de resolver e en que prazo tería a obriga de resolver? Me imagino que iso é un plazo legal administrativo, non son eu quen xo ten que contestar. Me imagino que ten a obriga de resolver sempre en todo caso, entendo eu, pero... Por certo, nos decretos dos que se deu conta, ahora aquí, maio, xunio, hai facturas que presenta o Libo Consulting. E son facturas que a nos chaman a atención porque hai un incremento a respecto do que estaba a pasar habitualmente. É dicir, estaba pasando en torno a 1.800 euros e ahora está sobre 2.000 euros. Nos quixéramos saber se iso é debido a que hai un incremento de servicios e se ese é o caso, cales son eses servicios, ou se simplemente pois, é un aumento que non ten unha justificación. Pois o comprobo, Kiko, e che comento, che contesto. Vale, Correcto, queda pendente. Teño que comprobalo que non... Vale, esa mesma entidade elaborou tamén un vídeo de felicitación do Nadal, creo recordar, e facturou 2.300 euros. A pregunta é se ese mesmo vídeo, ou similar, non podría ter feito os medios locais. Bueno, aí sí que che podo contestar, non. Os medios locales non poderían telo feito. Non temos os medios necesarios para facer un vídeo desas características. Como moito podemos aportar algunhas imaxes ou tal, pero desde logo non temos os medios necesarios para un vídeo desas características e sin coñecer moi ben as características técnicas do vídeo, porque sí que era tamén para formato digital para poder emitir no cine, previo ás películas que se emitían e demais, como unha promoción tamén do Nadal Pontés. Entón, os medios da televisión local, tanto de recursos humanos como de recursos técnicos, non temos eses recursos necesarios para poder facer un vídeo desas características, con esas características técnicas. Bueno, iso que non hai os medios técnicos, xa casi mo creo, porque da última reunión que tivemos na Casa do Peso con entidades, os medios locais viñeron gravar con un móvil. Evidentemente, con un móvil, un vídeo de felicitación do Nadal vai a ser difícil elaboralo. De todas formas, bueno, pois pedirvos, en todo caso, que este investimento que estades facendo con medios externos, agora o vídeo do Nadal, no Nadal as outras cousas que facedes, pois que, en todo caso, dotedes, se non hai esos medios técnicos, aos medios locais, e, se non tedes interés polos medios locais, que tomedes unha decisión abertamente, non? Xa, canto antes. Mira, non me vas a permitir que che conteste. O interés polos medios locais é obvio, non? O que hai, si é certo que temos material que ten moitos anos, que se vai material moi caro, hai que acometer unha inversión importante e é certo que
estamos en reparación en algunhas cámaras e algunhas tal. Pero, bueno, en calquer caso, a esencia da televisión local non é facer vídeos, e menos vídeos publicitarios, nin vídeos de promoción turística, nin tal, sino que é unha labor informativa e de prestación de servicio á sociedade pontesa, que é a que para que se emite dentro do ámbito municipal das Pontes. É unha televisión municipal local, non é unha tal. E, polo tanto, non temos, como che decía, nin os medios humanos, nin os medios técnicos suficientes para facer un vídeo dunhas características de promoción económica, de promoción turística ou dese tipo de cuestións. É unha televisión de carácter informativo e de carácter local para prestar un servicio á cidadanía local en ese sentido, non para facer ese tipo de cuestións, de vídeos promocionais ou de películas ou de... somos outra cousa. Bueno, unha visión subxéneris túa, non? Sobre todo tendo en conta No, que creo... é a real, é dicir, a televisión local... Non é a miña visión, é a real, a realidade. Somos unha televisión municipal local que presta un servicio á cidadanía de información, vale? Tanto no ámbito municipal, da gestión municipal, como pode ser a retransmisión dos plenos, un informativo sobre as noticias de interés máis relevante que acontecen cada día dentro do ámbito do Concello das Pontes, aquelas que poden estar relacionadas ou vinculadas dunha maneira ou de outra co Concello das Pontes, se cubren efectivamente algunhas moi concretas, porque lóxicamente por falta de medios e das características necesarias da televisión municipal para poder facelo de outra maneira, pois se cubren algunhas moi concretas que teñen lugar fora do ámbito do Concello das Pontes, pero sempre que teñan relación directa e interés directo informativo para os veciños e veciñas de As Pontes. Pero non é unha produtora cinematográfica, nin temos os medios de produtora cinematográfica para poder levar a cabo vídeos promocionales ou vídeos turísticos ou películas ou cortos cinematográficos. Somos outra cousa. Somos unha televisión municipal, de servicio municipal e de carácter informativo municipal. É certo que se cubren eventos de carácter lúdico, pero que tamén forman parte do interés dos veciños e veciñas das Pontes, porque forman parte do carácter social, económico ou tal do ámbito do Concello das Pontes e, polo tanto, de ámbito de interés dos veciños e veciñas das Pontes. Pero, repito, non somos unha produtora cinematográfica, nin en canto a medios humanos, nin en canto a medios materiais, nin en canto a medios técnicos. Non somos unha produtora audiovisual. Somos unha televisión municipal de carácter informativo local. Mira, a ver, xa digo que é unha visión túa, non? Repito que non é unha visión miña, é unha realidade. Bueno, tampouco... O sea, tú terás outra visión, eu a que che digo é a realidade. Non somos unha... Non sei por que a estas alturas teño que explicar isto, o que é a televisión local de As Pontes. Porque, mira, primeiro, cubrimos información do ámbito local. Home, non serei eu quen che diga que a televisión local xa ten ir grabado actos da Diputación Provincial. Que non tiñan relación, cuidado, porque teñen unha vinculación directa, bueno, da igual, non vou a discutir sobre eso. Que o presidente da Diputación é o alcalde das Pontes. Pois, por exemplo, xa é... Iso é unha boa vinculación. Pois claro, indudablemente que sí, que é unha vinculación directa. Entón somos unha televisión de servicio de información local, pero que lle prestamos servicio a outra administración local. Mira, non sei a que te refieres, e non vou entrar en un debate, menos a estas alturas do pleno, en esa cuestión, porque ao mellor isto que tiñamos é que ao mellor se mo planteas fora do que é o pleno, pois podemos comentalo abertamente tía máis eu, pero estou segura, e non sei a que noticia te refieres, que se foi a cubrir, o descoñezo, xuro que descoñezo totalmente a cal te refieres, pero estou segurísima de que a que te refiras, sea cal sea, se cubriu a noticia porque dun xeito ou outro tiña unha vinculación directa de interés social e informativo para os veciños e veciñas das Pontes. Pero seguro, ao 100%, e repito, digo isto con total seguridade, sin saber a que noticia te refieres. O sea que fíjate o claro que eu teño. Perfecto, moi ben. Aclarado isto, si queres, dime cal é. No, pero espera un momento. Direicho, non te preocupes. Polos nosos medios tamén. Non somos unha productora cinematográfica, non facemos películas. Home, hasta onde eu chego, non fai moito, presentouse unha curta
na Casa do Peso, elaborada un centro educativo, alumnado dun centro educativo daqui, na que estivo colaborando os medios técnicos da televisión local. Foron os que lles enseñaron a facer grabacións, os que lles enseñaron a facer montaxes e os que colaboraron con eles para facer esa curta. Non sei se iso quere decir que temos capacidade en medios ou non, pero fíxose. E a presentación fíxose. Bueno, pues claro, unha colaboración dun medio local, municipal, que os propios traballadores da televisión local, pois de xeito personal... Non, a televisión local, o Concello colaborou o Concello. Concello. Bueno, pois o Concello se colabora con unha iniciativa de veciños e veciñas de As Pontes, neste caso os alumnos, para axudar na medida das nosas posibilidades a que se realice esa curta. Pero, repito, non somos unha produtora cinematográfica, somos un medio informativo local. Mira, e en ese medio informativo local hai contratación de personal ou houbo contratación de persoal por vía directa do Concello ou indirecta do Concello en estes últimos tempos. É dicir, hai máis personal traballando para os medios de comunicación local, aínda que non forme parte da plantilla, digo, do propio Concello. Non, hai unha persona que non ten nada que ver coa televisión local nin coa radio local, que se dedica a elaborar notas de prensa e a recopilar, sobre todo, a información que generan os distintos departamentos municipais e xestionar toda esa información. Porque é certo que hai os distintos departamentos municipais, dende servicios sociais, pasando por IPEC, pasando por contratación, pasando por todos e cada un dos departamentos municipais, pois hai moitísimo traballo, moitísimo, que non se coñece ou non se dá a coñecer o suficiente porque, repito, os medios que temos pois son limitados. Esta persoa o que fai foi contratada para organizar un pouco toda esa información, gestionar toda esa información e despois transmitila aos medios, pero non forma parte da plantilla da televisión local, non ten nada que ver coa televisión local ou coa radio locais, máis alá de que en todo caso a televisión local ou a radio local podan en algún momento determinado pedirlle algún apunte desa información ou algunha información máis exhaustiva sobre aquelas noticias que queiran emitir eles ou dar a coñecer eles. Pero dis que está contratada polo Concello, entón? Sí, está contratada polo Concello. Vale, e o tipo de contrato, podesme dicir? Pois non che podo dicir agora, creo que é un contrato de servizo, creo que é por un ano. Contrato de servicio? Non o sei, non me fagas... O sea, está contratada a unha empresa ou a persoa directamente? Creo que está contratada a unha empresa, non o sei, teño que miralo, non o sei agora mesmo. Agradecería che como miraras. Vale, mírame si é concretamente o Olivo, porque entonces igual estamos falando que o aumento que houve nas facturas... Non, non é Olivo, pero en calquer caso che digo porque non sei se está contratada a persona física ou se está contratada como empresa. O descoñezo ahora mesmo, che dou a información. Volvendo a algunhas das preguntas que xa fixen noutra ocasión, unha era sobre o tema da Avenida de Vilalba, concretamente esa segunda fase que aínda non está executada. Vimos xa que se anduvo con unha especie de rebacheo por ali, non? O cal, pois, se pode agradecer por parte dos veciños da Avenida de Vilalba, pero dicir que eso non é o que se esperaba e que foi insuficiente a todas luces, evidentemente, non? Por outro lado, nos decretos que acabades de dar conta ahora tamén, figura unha partida de formigón e, concretamente, unha parte deles para a Avenida de Vilalba, non? Para a Avenida de Vilalba. Entón, non sei se alguén nos pode aclarar onde está ese formigón na Avenida de Vilalba, porque nos consta que fixemos non labor de investigación, pero, bueno, pasamos diariamente por ali, e xa que hai formigón, un trata de fixarse, a ver onde está, non? E a verdade é que non fomos capaces de velo. Entón, se alguén nos aclara onde está o formigón da Avenida de Vilalba... Mirarémolo e outra das que... En canto a, evidentemente, o rebacheo é claramente insuficiente, sabémolo os que pasamos habitualmente por ali, que é un parche, pero con total seguridade que nos vindeiros meses, poucas semanas, se procederá a facer o traballo que hai que facer. Calquera das dúas,
moi necesitadas tamén. Moi ben. Mira, falando da Avenida de Vilalba, índonos ao cruce, ca Rúa Meidelo, Celso Emilio e Pontoibo, non? Bueno, constame que houbo un accidente importante ali, que puido ter un resultado máis grave do que tivo, con 3 ocupantes de un coche, non? E que fai poucas datas non houbo outro similar tamén, porque quen pasou por ali xa o conocía e tomou as súas precaucións, non? Nos queríamos solicitar, facer o rogo tamén, que non facer o estudo desa situación, porque queremos que xa é conocida, pero sí que o podíamos xuntar con aquela outra, ao final da Rúa Meidelo, donde vos comprometiches tamén a mirar o tema da rotonda, non? Aquela rotonda que nos pedimos, que despois se fixo a do Brixeu, que nos decíamos que non era a do Brixeu que pedíamos, que era aquela, que dixeches que sí, que se iba a mirar, que de momento non hai nada feito, pero entón podedes mirar tamén a posibilidade de facer unha rotonda en este cruce, porque a sinalización viaria que hai hasta agora, pois desde logo non funciona, non? Miraremos, recollemos o rogo, miraremos a ver se é posible facer unha rotonda ou calquera, se non é posible a rotonda, haberá que tomar as medidas necesarias para que minimizar ou tratar de evitar que se producen accidentes, aunque os accidentes como tal, pois, sempre se van a producir, pero polo menos que sean de menor cuantía. En canto á rotonda a que falábamos, a que vos propuxerades, pois tamén comentarse que nos vindeiras semanas, meses, se acometerá. Quero dicir que é unha obra necesaria tamén por unha cuestión de cercanía aos colexios e porque entendemos que aumentará a seguridade do entorno e, polo tanto, se vai acometer. E pois, miramos tamén o cruce da Avenida Meidelo, da Rúa Meidelo coa Celso Emilio, Pontoibo e Avenida Vilalba. Sí, máis que nada porque nos plantexamos o tema da rotonda porque tampouco vemos moitas máis opcións. Xa se levan probado de todo, cambios de sentido, de prioridade e de todo, e ao final sigue pasando o que pasa, non? Bueno, pues con eso dámonos por satisfeitos. Mirade, un tema que me traslada aquí o meu compañeiro, que vou a tocar eu, non? Pero que me traslada Raimundo, no tema de Cheibanda Baixo, por Esfarrapa, nunha das fincas que hai que ali, que ademais hai unha casa xusto enfrente, están facendo depósito de material que non sei se é tecnosolo ou o que é, non sei. Desde logo, depósito dun material que non é dali, fixo. E, bueno, pois que o polo cheiro que ten, pois para as vivendas das proximidades, cando menos, por tema de cheiro, non é do máis agradable. Entonces, non sei se conocedes. Conocemos a cuestión, estánse facendo os informes oportunos para tratar de averiguar efectivamente se é tecnosolo, se non tecnosolo, de non ser, pois si ten que pedir permiso, que entendemos que o mellor algún tipo de permiso ao Concello habría que pedir, en fin, estánse facendo os informes policiais e técnicos oportunos. Cando hai Cando hai algunha conclusión, pois, sin ningún problema, compartimos a información. Perfecto. Bueno, que necesita permiso municipal, sí, non? Porque xa no tema de tecnosolos de Govente hai un informe técnico que di que si necesita... A ver, a cuestión é se necesita licencia ou non en función de se o movimento de terras modifica a orografía do terreno ou non. Eso, en calquera caso, a teoría sabémola, hai que ver se na práctica necesita ou non, e terán que decir os técnicos. Pero, repito, estamos encima do tema e cando teñamos conclusións, pois compartimos. Mira, aprobamos unha moción aquí, xa non sei cando foi, que era polo tema de detectores, instalación de detectores de fume, sobre todo onde vivían xente maior e no rural tamén, non? Non sei, non conocemos se se ten posto en marcha ese acordo, se se fixo algo ou non, entón era, se non lo podedes decir. Sí, están os servicios sociales traballando sobre o tema. Non sei en que estado está agora mesmo, pero sí que están os servicios sociales en el. Pero a instalación de algún non sabedes se se fixo, non? De algún detector ou non? No, creo que non, porque o que se estaba facendo era primeiro ver cales eran a situación de cada un deses detectores, onde habería que colocalos. Vale, correcto. Pero aquí ve un viaxante ofrecendo temos que ver se nos convén autónomo con pila ou conectado a electricidade, e darse o mellor con pila, con batería. Nos cando fixemos a moción, recordades que dimos un argumentario tamén onde decíamos que nos sitios que nos conocíamos, nos concellos onde se estaba facendo ese tipo de actuación, facíase gratuitamente para o concello. É dicir, había unha entidade que era a que aportaba os detectores de fume e, en todo caso, o concello que facía era colaborar na súa instalación, non? Pero non era necesario comprar ou mercar nada. Eso, en principio,
era a información que nos tiñamos. Están os servicios sociales, como digo, además creo que, como di Antón, contactando con distintos... Bueno, pues seguindo entonces con Antón, como ti dis, creo que eres o responsable do tema de servicios, non? E concretamente o tema do punto limpo, non? Nos quixéramos saber se tedes algún estudo feito ou tedes, cando menos, algunha impresión de se tuvo algunha influencia, algún efecto o cambio do punto limpo de onde estaba cara ao polígono dos Airíos, non? En canto ao número de usuarios, de efectos e demais, non? E te refieres a que siguen tirando polo monte igual que antes. Ben, pois, nos tiñamos unha proposta porque a nosa percepción que temos é que hai menos uso dese punto limpo que antes, non? Porque hai menos uso de punto limpo porque ahora chegaron a un acordo co que hai enfrente que lles leva bastante material. No, pero nos decimos uso por parte dos veciños e veciñas, non? Nos entendemos... O que leva o punto limpo noso chegou a un acordo co que hai enfrente que lle leva moitos produtos. Vale, pero terán que estar ali, non? No punto limpo para No, levarlos. a veces recollos antes de chegar ali. Bueno, en calquera caso, nos darvos tamén ou facervos unha proposta que funciona noutros concellos tamén, que é o que lle chaman os puntos limpos de proximidade, non? E que, bueno, consisten un pouco de forma simple a como se fai co tema da roupa, que o Concello ten contenedores para roupa, co tema do aceite e demais, non? Bueno, pois que puderades ter algún contenedor, aínda que non fose de unha ubicación fixa, sino que temporalmente se puderan instalar para a recollida, sobre todo, de aparataxe electrónico, non? En determinados puntos, non teñen por que estar fixos sempre ali, sino que con certa periodicidade se depositen ali, se toñan un sitio onde os veciños e veciñas, sin necesidade de ir aos airíos, poidan depositar ali o seu material. Mira, eso está interesante, pero aquí, afortunadamente, con chamar por teléfono xa lle leva. Depositarlo ao lado do contenedor normal e xa lle levan para arriba. Os mércores. Eu, aproveitando, Kiko, a situación, sí que me gustaría facer un chamamento a toda a veciñanza, por unha razón obvia. Todos os días vemos que en zonas máis ou menos alexadas aparecen residuos tirados. Zonas cercanas tamén, pero bueno, parece como que a xente se toma a molestia, en algúns casos, afortunadamente poucos, pero en calquer caso máis dos que serían desexables, porque non tiña que haber ningún, non, caso destos. Pero parece como se a xente se tomara a molestia de coller e cargar aqueles enseres que lle sobran, ou aqueles aparatos que lle sobran, ou aquelas historias que lle sobran, e, en vez de ir ao punto limpio que está no polígono dos Airíos, que é de acceso totalmente gratuito, que non se lle cobra a naide ningún solo céntimo de euro por depositar os seus residuos, que non se lle pesan, non se lle mide, nin se lle pregunta de que son. É sencillamente chegar co residuo e de maneira totalmente gratuita depositalo ali. Ben, pois hai xente que en vez de facer eso se toma a mesma molestia de cargar as cousas no carro ou no coche e ir a tiralos a calquer outro sitio por aí do Concello. Pois eu pedir, facer un chamamento a todos os veciños e veciñas, é dicir que dá menos traballo e leva menos tempo levalo ao punto limpio, xa que a molestia de cargalo no coche ou no remolque pois é a mesma, non? Entón, pedir que, por favor, nos concienciemos todos en ese sentido, porque aparecen, non é algo que sea, como digo, totalmente habitual, pero é máis habitual do que cabería señalar. É dicir que, efectivamente, é chamar por teléfono e calquer persoa do Concello das Pontes que teña algo, un voluminoso, un colchón, un armario, un vídeo dos antigos, calquer aparato electrónico, de informática, calquer cousa, que é cuestión de chamar por teléfono. Se lle vai a buscar á casa de maneira totalmente gratuita, non hai que pagar ningún solo céntimo. Por favor, que nos concienciemos todos un pouco en ese sentido. E teño que decir tamén que, aínda que efectivamente tú decías, bueno, hai menos usuarios, non hai menos usuarios.
é verdad que cada vez máis xente chama para a recollida e non vai ao punto limpio, non? Pero, bueno, eu espero que sea unha cuestión de tempo e que todos vayamos concienciándonos en ese sentido, porque a naide nos gusta ver, pois, cando vamos por aí dar un paseo ou en calquer zona do pueblo, pois atopar cousas que é unha pena, porque, como digo, é totalmente gratuito o servicio e é moi eficiente á hora de facer a recollida dese tipo de residuos. Mira, acabamos de retirar 9 toneladas de material das canteiras de Marrasón. Se vas ao Xapero de Francia, na carretera bella que había na curva, acaban de tirar cristales e aluminio. Vaya traballo que costa levarlo ali, en vez de levarlo ao punto limpio. Se vas pola carretera antigua de Endesa, por esta sin asfaltar, ali antes de chegar aos Mouros, tiraron á izquierda tamén. Mentre o levan ali, Non fai falta ir tan longe. Eu podo dicir que na Celso Emilio Ferreiro, na esquina que tira cara a Pontoibo, ali hai material tamén, e non é de obra do Concello, porque son residuos de demolición particulares. acaban de limpar. Bueno, pero estaban. Acaban de limpar. Nos residuos que había da obra da Avenida de Galicia, ali tamén había residuos que non eran da obra, non? Tamén, o sea, non fai falta ir moi longe, non? Pero bueno, por eso nos queríamos facer propostas alternativas que poidan favorecer eso. Igual hai, e si non estamos poniendo disculpas. Todo que sea pero positivo. evidentemente, eu creo que me parece moi boa idea, a ver, o que evidentemente acabades de... ir aos airíos non nos costa o mesmo a nós que estamos no casco urbano que alguén que esteña, pois, no ámbito rural, por exemplo. En calquer caso... No rural tira menos. No, Sí. porque entenden as cousas de outra forma. Totalmente. Somos limpios. No, pero é así, é dicir, a xente no rural hai que decir que é a que máis recicla e a que é máis respetuosa en ese sentido co medio ambiente e evita este tipo de accións, non? Pero, bueno, me parece moi boa idea o que estás planteando. Podemos aportar máis información deso, se queredes tamén, e de concellos que teñen experiencias similares. Mirade, unha cousa que saleu antes tamén polas compañeras de Xuntos, non? Falaban do tema do novo ciclo de FP do Dual, non? Non sabemos aí que hai un compromiso por parte do Concello de adquirir un simulador, e sabemos tamén que o Concello debe de aportar unha parcela, non? Sabemos tamén do trámite administrativo que hai que facer para elo, e prevendo posibles situacións de informes de reparo e destas cousas, non? Pois pedirvos que miredes vías alternativas vías alternativas de facelo. Por exemplo, vía convenio. Non é moi costoso chegar a un acordo ca Consellería, non? Donde o Concello reflexe unha serie de obrigas e a Consellería as súas, non? E iso probablemente facilitara o procedimento administrativo interno no Concello. Entonces, nos é un rogo que facemos para evitar situacións conflictivas que poidan xurdir. E unha pregunta tamén acerca dunha xuntanza que mantivemos na casa... Dime. Sí, hai en Mollerusa e en Huelva, dous públicos. Sí, que nos levamos insistindo que se visiten, fai tempo. Tonito, si queres, convence aí a Alén e a Valentín de que te leven a velos, porque nos levamos tempo insistindo. Bueno, mirad, unha cuestión. Alén estivo na reunión que mantivemos con Cáritas sobre o tema de migración e demais, non? Estábamos representantes políticos de todos os grupos con representación no Concello e, bueno, ali chegouse a unha serie de conclusións, cando menos. Nos, polo menos, o que sacamos dali foi o interés por parte das distintas entidades e organizacións que ali estábamos de pôr en marcha o que sería o Consello Local de Servicios Sociocomunitarios, que é como se chama. O regulamento está aprobado, decíamos que igual era necesario darlle algún retoque, pero evidentemente o primeiro que deberíamos de facer sería ter algunha reunión pois das entidades que poden participar en ese Consello Local, non? Entonces, eu facer o rogo tamén de que por parte do responsable que corresponda asuma ese compromiso, convoque as entidades e se faiga o que se teña que facer para poñer en marcha ese Consello. E falando tamén de tema de servicios sociais, vemos
mes tras mes, pois que o Concello sigue prestando axudas para a vivenda, non? Para aluguer, fundamentalmente, non? Axudas que van desde os 250 hasta os 300 euros, e nós xa fixéramos algunhas propostas para intentar rebaixar esos custes e demais, pero ora vemos tamén que hai outra posibilidade que nos xurde pois vendo o que fixo algún outro concello co IGUS, co Instituto Galego de Vivenda e Solo, con aquelas vivendas que quedan baleiras, por motivos diversos, e que se podrían ocupar tamén por parte de outros usuarios, non? Vivendas ou locais, non? Nas Pontes creo que hai algunha situación desas, e entonces, bueno, pedirlle tamén a quen corresponda que se poña en contacto co Instituto Galego de Vivenda e Solo e que mire que posibilidade tería o Concello de xestionar esas instalacións para as finalidades que se lle ocurra, pero se son vivendas, evidentemente, como vivenda tamén de carácter social, non? En lugar de pagar un aluguer, pois igual é mellor xestionar unha vivenda, non? Cando menos. Sí, bueno, sobre ese aspecto, é dicir, vivendas baleiras hai nas vivendas interxeracionais que vai por unha lista na cual a xente se apunta que ten uns requisitos e que un criterios sociais, sempre cando sea dentro dos requisitos menores de 35 ou maiores de 60, se mal non recordo, tamén teñen prioridade na entrada. De feito, levase feito algún expediente dese tipo dende servicios sociais. Nos estamos a referirnos ás que hai na Rúa Cabanas. Na Rúa Cabanas non me costa caixa. Vivenda. Baixos, sí. Baixos desde logo, pero os baixos aí, en todo caso, habrá que falar coa comunidade de propietarios ou as comunidades de propietarios e ver o que se pode facer. A posibilidade de que o Concello se faiga con esos locais existe, porque se deu noutros concellos, non? Pero nós estamos referindo tamén ás vivendas, algunha vivenda que hai libre ali, por falecemento do titular, e que a está xestionando ou está facendo trámite a propia Consellería de Vivenda, bueno, o IGUS, non? Entonces, está baleira, leva tempo baleira. Bueno, pois eu pedir desde esta parte que vos interesedes co IGUS, vale? Bueno, vou empezar logo. Boas tardes, que agora mesmo xa máis hora de xantar que preguntar por cousas, pero bueno. Non iba a empezar por isto, pero vou empezar polo da televisión, a máis da radio que me dixo Montes que o vían todos os veciños, entón eu pregúntome que somos os do Deveso. Porque ali non a vimos nunca. Estamos no Freixo, non? Se arreglou, estamos acometendo... Estou preguntando de Beso, pero o Freixo tamén ten un problema. Hoy me pasache o recado da televisión de... Antes de entrar no pleno me deron o teu recado. Estamos acometendo reformas e melloras para que se poida ver en todas as parroquias outra vez. Hai algúns problemas... No caso do de Beso non hai reforma que vale, que non foi nada instalado desde o principio. Xa, bueno... Aí estamos a cero. E a radio, desde que houve... Pois me parece que foi o Klaus, pois... Non é problema do Klaus. A radio é que non podemos emitir con máis potencia da que nos está permitida. Nos mete trepando Cerceda totalmente ali. Xa, pero porque Cerceda sairá tal, nos non podemos emitir con máis potencia da que nos permite a lei. Tuvemos un requerimento ao respecto e, polo tanto, temos que cumplir escrupulosamente con esa circunstancia e, bueno, pois non hai máis cobertura. A televisión a outra xa temos daquela maneira, porque temos vía satélite, 24 canales ali de... Claro, pero quero dicir, as circunstancias de cada zona, de cada territorio, de cada tal, pois son moi concretas. No teu caso concreto, bueno, pois pola orografía do terreno, pois dificulta moitísimo a chegada do sinal, nin siquiera o TDT... Nosotros que nos foi o Parque Eólico das Amozas. Non digo Parque Eólico, digo a orografía do terreno, por as circunstancias, bueno, pois dificulta moitísimo a recepción do sinal, non? En moitos casos, pois nin siquiera tiñades cobertura para TDT, houbo que recurrir a televisión satélite, é dicir, son circunstancias moi concretas pola situación e pola orografía do terreno, non? Entón, hai cousas que son difíciles de solucionar, non está nas nosas mans ou nas nosas posibilidades o solucionalo, non se pode. E nin siquiera en moitos casos... Bueno, teño que dicir que o Terreo ben sabemos que é un pouco crevadizo e todo o que eiras, pero, bueno, se non habíamos por Cariño, habíamos por aquí, por Ferrol,
E, bueno, esta que se instalou o parque eólico non tivemos problemas. A partir do parque eólico foi o que nos trepou a imagen e nada máis. Pero, claro, aí como naide se mete, porque, entendes, o parque eólico sempre o poñen peixes gordos e os veciños, pois, como se non soubera, é igual. No Freixo acabas de reparar o repetidor. No Freixo, pero no Freixo hai repetidores, non? Hai un ou dous repetidores. Claro, a ver, En Gondré tamén hai. Quero Pero decir... aí temos retegal, a ver se llegamos a unha solución con eles. O que está posto arriba de Recemonte. Ali, pois sí, sería... Eu nunha certa ocasión propuxen que se puñera nas penas de camparado que cubría, pois, parte de Seixas, parte das Amozas, o Freixo casa parte daqui toda, non se levou a cabo nada. Eu o que quero que entendas todos os veciños e veciñas das Pontes é que hai cousas nas que sí que podemos incidir directamente, que podemos solucionar e que podemos eso, non estou a referirme a competencias, sino que aínda que non teñamos as competencias que sí que podemos solucionar e que podemos incidir directamente en elas, e o facemos. Pero hai outras cuestións sobre as que non podemos. Dá igual que queiramos, pero non podemos. Técnicamente nos resulta imposible, económicamente e administrativamente, incluso para poder tramitar calquer tipo desas cuestións. Hai cosas que dependen directamente da Xunta ou que dependen directamente, como é o caso desto de Retegal, ou agora, por exemplo, por si, supoño que o comentarás, se non xa o comento eu, tú refíreste tamén á cobertura de sinal do resto, non da televisión local, sino de todas as televisións en xeral, non? Últimamente, pois, estamos tendo moitísimos problemas, hai moita xente que se está a queixar ca recepción do sinal de Telecinco, concretamente. Ben, pois, Telecinco depende directamente da xestión de Abertis, unha empresa. O Concello non podemos facer nada, o único que podemos facer dentro do Concello, o digo porque hai xente que está chamando á policía local, vale, para que, queixándose de que non se ve Telecinco, pero que o Concello non é que xa teña competencias ou non as teña, que non as ten, é que ademais non podemos facer nada, porque é unha cuestión, como sabedes, a ampliación da banda 4G e 5G, pois está a afectar directamente. En algúns casos, a cuestión é por problemas no repetidor, como se deu, que ten que solucionar Abertis, que é quen ten que arreglar eso. Abertis ten un número de teléfono que é da empresa Celnes, concretamente, que é a que Abertis é a que tal, é un número 900, que é o que facemos nós. A policía, neste caso, pois ten ese número e chama cando xente lle chama para decir que non se lleve Telecinco. Pero quero decir, son cousas que afectan, e hai moitos casos en que xa non é un problema nin siquiera do repetidor, sino que é un problema interno da vivenda ou da comunidade ou de tal, que son cuestións técnicas pola influencia ao mellor dun teléfono móvil, polas bandas estas, que digo, non son técnica e descoñezo o alcance, pero me consta que é así, non? Porque sí que o falei con técnicos e me informei e tal. Entonces, son cuestións que son moi difíciles de solucionar. Eu podo dicirche aquí, non te preocupes, vamos a arreglalo e vas a ter, pero non podo dicilo porque non están nas nosas mans facelo, máis alá de instar e poñer de manifesto esa carencia ou esa necesidade donde corresponda. Neste caso, perdón, co tema de Telecinco, poñelo de manifesto continuamente, como estamos a facer con Abertis, e me consta tamén que están traballando e van a facer algunha mellora no repetidor, non? Pouco máis, no que se refire á repetición do sinal da televisión local, sí que estamos a traballar nos nosos repetidores, donde podemos ejecutar algún tipo de arranxo ou tal, para mellorar a calidade do sinal e que poida chegar a maior parte. No caso da parroquia do Deveso, non hai que mellorar a calidade, que non a houve nunca. É que no voso caso, concretamente, do mesmo xeito que o parque, como dices ti, que é o que afecta a recepción do sinal do resto de televisións, afecta tamén, lóxicamente, a da televisión local. É dicir, non hai unha solución, e nós, como televisión local, vía satélite, non emitimos, que sería o que... No, pero quero decir que sería o único que no voso caso solucionaría, non? De que ter a recepción vía satélite, en ese caso, pois, concretamente a local, pois non se emite vía satélite, polo tanto é imposible que cheguedes a ter esa... Eu as cousas incomprensibles entendo perfectísimamente. Pero hai outras cousas que non sei que non as entendo, porque cando me estabas dicindo que os veciños todos a mí estábame doendo a alma, porque
os do Deveso, neste caso, non sei que somos veciños tamén, non a vimos nunca. Bueno. Entón, aí é o que encapé no tema. Hai un quitamedos entre onde divide Deveso e Freixo, que non sei se roubaron, se o quitou a Diputación para poñer outro novo, pero lo vamos pois como unha semana e pico. Está moi peligroso, sobre todo, de subir, porque está moi na orilla da carretera, se un coche ten un quis de despiste, chántase nel, empotras nel totalmente. O miramos, non o sei. O miramos é da... Cartera de Diputación. Sí. Cartera de Diputación. Miramos e se non repoñelo e fora. Os desbroces das pistas que falamos aquí, pois, Mira, debeu ser no mes de maio, nun pleno, Sí. e dixécheme que ibades comprar un tractor, que se iba a cortar 2 veces ao ano como eu che había pedido. Vamos a explicar De momento estamos a cero patatero, estamos os de sempre tamén, máis ainda, Coita, está pendiente da adjudicación na túa parroquia a limpieza de cunetas do Rego, do Outeiro e de Casal do Pai e do Chao dos Carneiros. Acabas de anticipar outra Vai salir pregunta agora. que che quería preguntar tamén por iso. Pois vai salir agora, está a punto de salir, non? O das cunetas, o de limpieza de cunetas. Sí, bueno, E o pero FCA vai... antes de limpar haberá que cortar algo, porque senón será... No, vai co FCA. En canto este adxudicado se acomete inmediatamente. Aparte disso, estamos pedindo precios para a limpieza das parroquias do norte de Deveso e Freixo, porque o distrito paga nos a 130 euros hectárea, pero a ese precio non fai nada. Estamos tratando de saber a ver o que costa. Sí. As pistas que estaban todas para asfaltar, bueno, dado como está o tempo, mellor, pois tamén perjudica para empezar. Tes o Esvedral, a mastera que vai das casas da escola ao río. A casa da escola ao río, teóricamente, tiñan que empezar en junio, ainda non empezarán este mes. E a do Esvedral está pendiente do pozo. É que a da casa da escuela é moi importante que se amañes todo o río aquel cacho, pero cando chegamos ao río temos que dar volta, porque non podemos salir para a carretera Ortigueira. E seguimos quedando jodidos o mismo. Pero mira, aí, na parte de arriba, estamos pendientes de negociar cunha empresa dos eólicos a ver se dá algo, porque tamén a usa moito no verdeiro quilómetro que hai. E outra empresa como esta, lá arriba do Deveso, deu unha parte para arreglar. Eu non sei se está a dar ou non, pero de todas formas meteremos no próximo plan. Aí pola parte de Pai Paz, Pereira, por aí queixáronseme que dis que está, que bueno, que iso... Acabo de pasar por aí. Sí, non é verdade que está. Sería que dicías que iba de Pai Paz a Pereira, pero está reparada. Está reparada xa toda, é de Pereira de Baixo tamén, e todo iso. Sí, e a Pereira de Baixo está pendiente do pozo. Entón non está reparada. Está reparada, pero non está aglomerada. Bueno, isto non sei se consideralo como un rogo ou se como unha pregunta, pero trasladémoslo as dúas cousas. Non habería forma de aumentar as subvencións da Asociación de Veciños, dado que vexo nos repartos que hai por aquí cantidades que non atopo ningún de 1.500 euros, que é o que se está dando as subvencións de veciños, as asociacións de veciños. E pareceme que é unha cantidad, pero que, bueno, que non chega nin para poñer ali o albañil se vai poñer algo nin andame, vamos. Non sei, vadelas votar a favor? Porque, Home, claro, eu sempre que sea para a miña votarei a favor. Que depende. Raimundo, cousa da viñalería é do Concello, Cousa da viñalería é do Concello, porque ese é un edificio. Bueno, cando eu, por exemplo, dediquei todo o que as miñas subvencións sempre se dediquei a obras. Bueno, É gracias a iso, senón daría verdadeira pena a miña parroquia. Bueno, as subvencións ás asociacións veciñais, por ser un pouco máis ortodoxos, solicitan solicitan para actividades, outras solicitan para infraestructuras, é dicir... Non, pero eu baso unha cantidad, a cantidad de 1.500 euros, que me parece miserable. Dado a cantidad que teñen outras asociacións por aí, deportivas... Mírame a ver se hai algunha de 1.500 euros. Creo que non. Non, en calquer caso, tratamos de axudar, como moi ben sabes, e ademais non lo criticades en moitas ocasións, pero bueno, tratamos de axudar as asociacións todas, pero concretamente as asociacións veciñais, en todo o que podemos, non? O sea, que a colaboración, independientemente do que é a subvención en réxime de concurrencia que se establece, pois que efectivamente vides cobrando todos
1.500 euros, pois a maiores hai sempre unha colaboración total por parte do Concello, é unha axuda non económica, pero sí en especie, en moitos casos, coas propias asociacións, cando se fai, pois, como digo, colaboracións con elas, pois, en algunha festa ou algunha necesidade concreta que teñen e se lles presta, pois, axuda a través de medios propios do Concello, non? O sea que a colaboración é total. Que me digas sobre a cantidade, pois podémoslo estudiar, pero en calquer caso é a cantidad que solicitan, unha cantidad que as propias asociacións teñen prevista para que cubrir as necesidades máis urxentes ou máis imperiosas que teñen, bueno, así é o que xustifican. En moitos casos, ao mellor, pois é unha cantidade que non cubre, que non cubre. É mellor que non te metes, dime, é que a subvención xa non dá para nada, ten razón, pero non a podemos subir. Hai moitos casos en que efectivamente 1.500 euros probablemente non alcanza para nada todas as actividades e todas as necesidades que pode ter a asociación, pero hai outros casos en que sí, é dicir, hai que ver eso, pois porque non realizan máis actividades, teñen uns ingresos dunhas cuotas de socios tamén e lles chega, non? Pero bueno, en calquer caso, podemos falar desto e, bueno, non é nada que plantearan. Eu estou en contacto prácticamente diario con todas as asociacións veciñais e nunca plantearon a necesidade de que se lles incrementa a subvención. Si plantearon moitas veces axuda. Oye, necesitamos axuda, pois se nos prestades unhas sillas, porque non temos sillas, e non as imos a comprar e fannos falta sillas porque imos ter unha xuntanza, unha comida, unha asamblea ou non sei que, pois o Concello lles presta as sillas, non hai ningún problema. Ou necesitan unhas vallas porque van facer non sei que, pois lles leva as vallas. É dicir, ese tipo de axuda sí, pero incremento de axuda teño que dicir que ninguna solicitou eso. Bien, entón son eu só o necesitado, pero bueno. De todas maneiras, se agradecer a asociacións do medio rural, porque gracias a eles conservanse as escolas e as casas. Máis cousas, Toñito. Máis cousas, mira. Esa é unha das axudas en especie, digamos. No meu caso faise limpeza de herba ao largo do ano, darlo da iglesia, darlo do cementerio, darlo da escuela. Cuidamos a escuela máis a iglesia, que a iglesia agora non se cuida por culpa do tema de patrimonio, e non se pode pintar, que eu pedín para pintala, é todo así. Pois non fora a asociación, pero eu, o sea, con poucas axudas non se fai nada, desde logo. Pero, bueno, deixémolo así, pasémonos ao outro tema moi importante das festas. 700 euros para facer unha festa no rural. Nos mundos de hoxe. É que me parece tamén unha cantidad, ou sea, eso é como dar de dicirlo a un neno: oiche, se me coidas ben das vacas, vouche traer o chupa día da feira. Mira, a axuda ás festas xa se subiu, as festas parroquiais, son 1.000 euros agora. Perdona por a miña desinformación. Non pasa nada, que eso, pero bueno, se mantivo unha xuntanza, ademais, cos distintos representantes e tal, o ano pasado para dicirles que se iba a incrementar eso porque hai gastos que estaba asumindo o Concello e que non pode precisamente porque a intervención entende que son como subvencións encubertas. Entonces, pois, moitos casos, nas festas parroquiais, pois, pedían a colaboración dun grupo de gaitas, por exemplo, e o Concello enviaba ese grupo, ou pedían en cultura, e o pagaba o Concello, non? Bueno, pois, intervención entende que é unha subvención encuberta e, polo tanto, non pode pagala o Concello. De feito, había reparo suspensivo a esa factura. Ten que pagalo a Comisión de Festas da parroquia. Entonces, bueno, o que fixemos foi incrementar a partida de subvencións dos 700 euros que se viñan dando dende fai moitos anos, creo que xa na época do bloque era máis ou menos ese importe, e o que se fixo foi incrementalo aos 1.000 euros para todos, para que poidan facer frente pois a máis cuestións. Xa me dirás, con 300 euros que grupo de gaita pode levar. Eu entendo que, bueno, é o que cobran os grupos locais de gaiteiros, é o que cobraban o Concello, non? É verdade, repito, que tamén
Iso é a cantidade en metálico, digamos, pero é verdad que hai colaboración total e absoluta por parte do Concello con todas as comisións de festas parroquiais e, polo tanto, hai moitísima axuda que non é económica, pero en infraestructura é moita axuda a parte, como digo, de medios propios do Concello que se poñen a disposición dos veciños e veciñas para poder levar a cabo as festas e que non é cuantificable económicamente, pero que tamén che aseguro que sin esa axuda ou esa colaboración pues tampouco se poderían realizar as festas. En calquer caso, repito, tamén ten razón, é unha cantidade pequena para o importe de como están hoi os... É que repasando como vos acabo de decir, de todo o que se está dando en general para a maioría das cousas, pois esas cousas estánse quedando aí como se non se lles dera importancia. Pero sí que se lles dá. Eu sí que lle dou moito porque vivo no rural, e ao mellor, pois, ao mellor tamén aprecio demasiado o rural, que sei eu. Non, está ben. Pero pareceme discriminación hacia eles, vamos. Cando ao mellor aquí no pueblo pois, se gastan 80.000 euros nunha festa patronal. Pois rapémoslle un pouquiño dos daqui e diámoslle un pouquiño máis aos do outro lado. É que non se trata porque tamén se pode repartir. A veces. Iso non interesa repartir. Non se trata de eso, Raimundo. É que tú tes unha concepción bueno, non xa vou a discutir. Agora, aquí o que tratamos de facer, polo menos dende este grupo de goberno, é axudar todo o que podemos. Se nos poderá acusar de calquer cousa menos de non prestar axuda ao medio rural ou ás asociacións veciñais do medio rural para levar a cabo este tipo de accións ou para axudar as propias asociacións a xestionarse ou a levar a cabo actividades ou calquer cousa. Pero quero dicir, non vou entrar a valorar esa concepción porque ti dis as festas do pueblo, pero que as festas do pueblo son as festas das Pontes, son as festas de todas as Pontes e son as festas tanto do de Beso, como de Gondré, como de tal. O que pasa é que de Beso, Gondré, a Parral, as distintas parroquias, a maiores, teñen unha festa propia da súa parroquia. Pero quero dicir que aquí somos todos as Pontes, e todos somos o pueblo, e todos somos o Concello das Pontes. Perdona que che teña que dicir... O que faz a separación eres tú, non eu, por iso quero aclaralo. Non, pero perdona que che teña que dicir que o do repartimento non é porque señades vosotros ni outros, pero o do repartimento pareceme xusto, porque todo Dios paga impuestos. É como cando se me di, por exemplo, ali non amañamos a pista que non vive naide, pero hai unhas fincas que se un señor está pagando unha contribución que se merece ter un arreglo esa pista. Pa min, Agora, ao mellor eu non tiña razón, ao mellor son unha persona razonable, eu que sei. Algúna pregunta máis? Non, porque non me valen de moito. Non, é que podemos entrar aquí en un debate, pero non... En primeiro lugar, non me valen de moito pola sencilla razón, porque cando as faigo, aínda me jodeu moito no outro pleno, pois estaballe pedindo a Tonio unha señal pos airíos, e ti mesmo lle estabas dicindo, non lle faigas caso. Eu? Sí. Bueno, eso dícelo tú, eu... Eso sintino na alma, vamos. Mira, pois eu sinto que digas semejante patraña, porque é unha patraña... Estaban aquí esta xente, home comigo. Bueno, pois esa xente, a min, que alguén me diga se eu fixen ese tipo de comentario. Me parece un insulto que me estás facendo... Non foi de verbal, foi con gestos. Bueno, pois entonces vouche dicir unha cousa. Non interpretes os meus gestos, porque se eu teño que interpretar os teus... entonces a mellor temos un problema. Eu non interpreto gestos, e eu só digo o que digo e o que firmo. E baixo ningún concepto che vou a permitir que me acuses de haber feito un xesto de desprecio ou de decir non lle fagas caso. Vale, porque creo que son bastante educada e bastante correcta sempre. E procuro non faltarlle o respeto a naide, así que che pido que tú non me faltes a mí, porque non che vou a permitir. Non che estou faltando o respeto. Ben, pois aclarado isto, digo que mintes, estás mentindo. Bueno, pois trátame por mentiroso. Bien, pois xa está. Algúnha pregunta? No. Bien, pois moitas gracias e damos por rematado o pleno.